O que veño a defender aquí que a comunidade agraria tradicional galega reaccionou dende si mesma e coas súas armas contra o réxime e a imposición das súas políticas no agro galego. Bueno, esta é a idea. Entón, e logo, como digo, intentarei sacar conclusións ou exemplos de como nos pode servir isto para o presente. Vale? Neste presente de, como dixo o compañeiro, pois de aceleración do capitalismo, de neoliberalismo, de turbocapitalismo, como queiramos chamar, pero que se caracteriza precisamente por unha desagregación dos individuos ou da comunidade. É dicir, cada vez estamos máis atomizados, máis individualizados, hai poucas experiencias de asociacionismo, ou de hoxe, bueno, é algo cada vez é máis esparecido, non? O pouco común, non? Que as persoas que se reúnan, que falen ou que directamente participen na acción política de diversas formas, de xeito organizado, non? Creo que isto é algo que se está perdendo. Entón, creo que falta cultura política, falta cultura asociativa, falta cultura de organización, e creo que isto é o que debemos poñer sobre o foco e preguntármonos por qué, como podemos solventalo, non? Para intentar de algún xeito mudar a realidade, non? Porque creo que o que nos une e o que nos guía para estar aquí precisamente hoxe é esa esperanza de que o mundo poda cambiar, non? Dende o capitalismo. Ben, entón eu vou empezar falando, a mí gústame conectar a historia con biografías concretas, con persoas. Hai moitos anos coñecín a unha señora que se chamaba Francelina, era da parroquia de Piñeiro, aquí en Covelo, vivía no lugar de Piñeiro de Areas. Esa señora actuou como informante porque daquela, nos anos 90, principio dos 2000, estábamos a catalogar as chozas da Serra do Subido, porque digo chozas porque a Belén, que está aí no público, que fixo un estudo moi chulo sobre elas, prefire que se chamen así, non? Que son esas construcións gandeiras estacionais que hai na Serra do Subido, que eran usadas para refuxio dos gandeiros e as gandeiras na época estival, non? Bueno, o seu uso foi continuado durante moitas décadas, incluso podemos falar de séculos, pero bueno, aí temos un valeiro, non, histórico, que bueno, é motivo de outra investigación. Entón, esta señora Francelina levounos ao monte, a Serra do Subido, ese lugar está nas abas da Serra do Subido, e levounos a este lugar que se chama, que é o que aparece na fotografía, que se chama a Poza de Piñeiro, non? Que é un lugar así moi chulo, parece un lago, pero non o é, porque realmente é unha poza de regadío. Entón, ela contounos que os seus pais eran os encargados de subir todos os días a ese lugar a abrir a presa para regar con esa auga o val na parroquia de Piñeiro. Os seus pais tiñan por oficio, polo tanto, ser albareiros. Ese era o nome que recibían por facer ese traballo. De feito, moitas veces para aforrar a subida ao monte dende Piñeiro, que é unha subida moi pina, aparte está moi lonxe, pois dormían no verán debaixo dun penedo, que ademais tiña ao carón unha fontiña para poder beber e tamén para poder coller auga para cociñar. Ben, por que vos conto isto? Porque Francelina, ao contarnos ela o seu saber sobre a serra e sobre os usos que a súa familia e ela mesma fixeron, pois estaba facendo de transmisión dunha cultura que era a cultura labrega tradicional galega que xa estaba morta, non? Ela foi unha transmisora. De feito, esta señora xa morreu hai anos e foi transmisora desa cultura que pertencía a esa comunidade da que pretendo falar hoxe. Na Serra do Subido, pois, a parte deste regadío que vemos na fotografía, había toda unha estructura de
construcións, como que aparece aquí, ese é o coto de Bidueiros. Bueno, hai uns meses estivemos ali, nunha ruta. Vemos os valados dun sesteiro, que é unha construción para jardar ali o gando. Nos meses do verán, que era cando as persoas subían todo o gando das parroquias e dos lugares, as diferentes aldeas, a serra, de maneira comunitaria, é dicir, non había separación por propietarios, todo o gando das aldeas subía para pastar ali durante os meses de verán, e así deste xeito reservar os pastos do verán para logo para o inverno, para poder segalos e guardar a erva. Ben, e isto facíano mediante un sistema de organización totalmente espontáneo, é dicir, sen mediación de ningún tipo de administración. Así era como funcionaba a comunidade. E no caso da subida do gando no verán a Serra do Suído, aos saltos da serra, como que vemos aí hai restos de pastos, como podedes ver. Facíase mediante un sistema de roldas que consistía en que dende xuño até setembro pois dúas persoas subían ao monte, ali quedaban por 2 noites ata que eran quendadas por outras 2 persoas. Este era o sistema de roldas. Vale, o primeiro día de xuño, que subían ao gando ao monte, recollían todo o gando da parroquia, do lugar, porque era por lugares, por aldeas, e ali permanecía o gando durante todo o verán. E logo, como digo, durante 2 noites quedaban 2 persoas que logo eran quendadas por outras 2 persoas e así sucesivamente durante todo o verán. Esas persoas eran nenos e nenas, vellos, vellas, mulleres e persoas que tiñan algún tipo de problema físico, é dicir, que non servían para segar, para labrar abaixo, que tiñan pouca forza. Vale? Estas eran as persoas que subían a Serra do Suído, e entre elas Francelina, e por iso non lo contaba. E pasaban o verán aquí, nestas chozas, como a que vemos na imaxe, que neste caso é a choza de Cascardoso, que é un lugar ou aldea da parroquia de Campo, tamén aquí en Covelo. E ali, nestas construccións pasaban todo o verán. Na Serra do Suído hai moitas chozas, e logo polas noites, convivían entre eles, cando guardaban todo o gando nestes pechados, como que aparece na imaxe, o carón da choza. Perdón, este é a choza de Barcia, que me equivoquei, dixen de Cascardoso, é a choza de Barcia, que tamén, que é de Campo. Entón, vedes que o carón da choza hai un valado, e ese valado era aproveitado para guardar o gando durante a noite. Entón, nese momento, tamén era aproveitado para que os nenos, as nenas, os rapaces e as rapazas, aproveitaran para xogar e para convivir entre chozas de diferentes lugares. Polo que contanos as persoas como Francelina, que ali pasaban as noites, era un momento de lecer e de entretemento e de diversión. Ben, entón, este sistema tradicional galego de comunitario, do que vos acabo de falar, nese caso de gandeiría estival na serra, hai outros exemplos de diferentes tipos de aproveitamento do territorio. Agora somente me centrei neste, porque senón estarei aquí falando horas e horas, pero que todos pertencían a ese sistema agrario tradicional galego que chegou até a década dos anos 50 do século pasado. É dicir, é un sistema agrario comunitario que durou 5 séculos e colapsou nos anos 50 do século pasado. Este é un dato que a mí parece moi importante, porque eu xa son un pouco maior e aínda convivín, máis ou menos, cos estertores deste sistema agrario tradicional. E colapsou pola chegada, evidentemente, pola imposición do capitalismo, E claro, e a imposición do capitalismo, no caso de Galiza e do Estado español, foi en varias fases. En primeiro lugar foi feita no século XIX polo Estado liberal, ese é o primeiro intento de introducir a economía capitalista e o sistema capitalista no Estado español e na Galiza como país colonizado. E logo a ditadura fascista española
vai a facer isto dunha maneira máis efectiva, evidentemente dominando todos os resortes do Estado, porque temos que entender que a imposición do capitalismo fíxose dende a burguesía, pero coa axuda inestimable do Estado, non? O Estado é un aparello administrativo que está ao servizo precisamente desa clase dominante e conxuntamente pois implantaron o capitalismo e a economía capitalista na Galiza e no Estado español. Ben, no caso de Galiza, esta imposición dende a ditadura fíxose de múltiples maneiras, pero un xeito efectivo de acabar co sistema agrario tradicional foi a partir da expropiación do monte veciñal. Vale, diso xa falamos o ano pasado, aquí nas mesmas jornadas, e a expropiación do monte veciñal fíxose recuperando un plan que xa viña da República, que era un plan chamado de reforestación, que é o plan Ceballos, non? Porque este é o nome duns enxeñeiros que fixeron o deseño deste plan de reforestación do monte, non? Porque claro, o monte non estaba dedicado ao uso forestal, sino que o monte estaba ocupado por persoas como Francelina, que levaban ali o jando e ademais aproveitaban o estrume, é dicir, o mato, para facer abono, non? Xunto co esterco das cortes para logo cultivar, non? E este era o chamado sistema agrario tradicional, onde había unha simbiose entre agro e monte. Entón, cando a ditadura fascista española decide expropiar o monte veciñal e cambiar o seu uso de jandeiro a forestal, dase pois o golpe definitivo ao sistema tradicional, económico, agrícola galego. E isto sucedeu, como dixen, na década dos 50 do ano pasado, que foi cando colapsou. Vale, colapsou a forza. E é recente, non? Porque, como digo, eu teño memoria, hai xente que ten memoria, que viviu nese sistema. E ese sistema sustentábase sobre tres piares que eran o toxo, o millo e a vaca, non? Millo, toxo, vaca, non? Este era o sistema eran os tres piares sobre os que funcionaba a súa economía. Entón, ao quitar o toxo, non? Que era o que fornecía o monte, pois rematou co colapso do sistema agrario tradicional. Vale, entón, como digo, o plan Ceballos impuso unha reforestación, botaron a xente do monte, a xente tivo que dedicarse a outras cousas, sobre todo, bueno, a emigrar e a ir cara aos centros industriais propios do país, como Vigo ou como Coruña. Ben, e rematou con esa comunidade agraria tradicional galega. E o que era a estepa cultural, así chamada por Fábregas, é dicir, esa paisaxe tradicional galega composta por matogueira, pois foi sustituída pouco a pouco por piñeiros de diferentes especies e por eucaliptos, conectando co presente, non? E co tema de Altri, que é unha volta de porca máis da imposición, non? Dende o capital e dende o Estado, coa inestimable axuda do Estado e as súas leis, para perpetuar este sistema de uso do monte totalmente forestal e totalmente contrario á tradición galega. Vale, entón, por que conto isto? Porque, retomando o título da palestra, isto provocou unha resistencia, non? As persoas que vivían tradicionalmente do monte e do agro non quedaron de brazos cruzados, senón que reaccionaron e loitaron polo que consideraban que era seu. De que maneira? Pois usando unha ferramenta que se leva usando dende o Paleolítico e que é enormemente efectiva e ademais que é enormemente destructiva, que é o lume. Non? Estas persoas utilizaron o que Ana Cabana e outros investigadores chaman o lume contra a administración, que son o que os coñecemos como incendios forestais, que están máis chamados, non? Porque son incendios do monte, e que antes de utilizalos contra a administración xa eran usados como un xeito de modelar a paisaxe,
É dicir, o lume é unha ferramenta indispensable na cultura galega para modelar a paisaxe. Lévase utilizando, como digo, dende o Paleolítico. Entón, cando a administración impuso esa reforestación ou forestación obrigatoria, as persoas que vivían no agro e vivían no monte, pois colleron o lume para loitar contra esa forestación. De feito, no Suído, nestes lugares que estamos vendo, pois había viveiros, aínda están os restos, non, materiais deses viveiros, e había socalcos deses viveiros para plantar os piñeiros que logo ian ser usados para reforestar a serra. Se hoxe ides ao Suído, ides ver que non queda nada. É dicir, había diferentes viveiros esparecidos por os diferentes concellos e parroquias da serra, que é moi extensa, non? A serra do Suído colle 4 concellos, sabe que vou contar, colle Covelo, Forneros de Montes, Avión, Alama e Beariz. Vale, entón, toda a serra foi reforestada, con piñeiros, nigra e silvestres, e algúns eucaliptos. Hoxe en día non queda nada, ou queda pouco. E por que non queda nada? Porque foron queimados sistemáticamente. É dicir, houve unha resistencia enorme a esa imposición por parte do Estado fascista. E esa resistencia foi feita por persoas anónimas. E entre esas persoas estaba Francelina, non? Que nos lo contou. Francelina contounos como o verse obrigados a quitar o gando do monte, tiveron que, en primeiro lugar, traballar para a administración do Estado, cultivando e plantando os piñeiros. Pagábanlles unhas poucas pesetas por xornada para espichar os piñeiros na serra, e logo, contaba Francelina, e logo pola noite, ás veces reuníamonos e subíamos outra vez ao monte para arrincar os piñeiros. E cando estaban moi crecidos, ela non falaba en primeira persoa, falaba en plural, non falaba en primeira persoa do plural, non? Quero dicir, ela non dicía que o fixera ela, pero, ela falaba en plural. E cando estaban moi crecidos tamén os queimábamos, non? Dicir, utilizábamos o lume para queimar os piñeiros. Entón, este era o xeito de resistencia. Como digo, sen ningún tipo de mediación de organización política. Simplemente era a propia comunidade que se revolvía contra esa imposición que, evidentemente, estaban a ver, a observar, da que se percataban que ia contra o seu modo de vida, e o seu modo de vida máis primario, non? Que é a base material da súa vida. É dicir, estaban atentando contra a súa economía, contra o seu sustento, contra a súa subsistencia, e dai ven esa resistencia, e dai ven esa reacción, vale, contra a imposición, como digo, do Estado fascista. E creo que con isto nos temos que quedar e logo retomar para o presente, non? Como persoas que, en principio, con pouca mediación política, é certo que antes da ditadura houve un movimento agrarista moi importante, aquí na Galiza e en toda Europa, onde había unha implantación agraria grande, é dicir, en Italia, en outros lugares de Europa. É dicir, non é algo exclusivo de Galiza, o movimento agrarista, pero ese movimento agrarista precisamente susténtase outra vez na comunidade. É dicir, non é un movimento, de feito, aí radica tamén a súa singularidade, non é un movimento de corte socialista, marxista, anarquista ou de outra tendencia política, senón que é un movimento que bebe da propia tradición e da propia base cultural e social, de acordo? E que ademais, logo tamén vou no unir, ademais que creo que precisamente o movimento nacionalista incipiente nesa época, e os galeguistas da época como Castelao e Ramón Otero Pedrallo, creo que precisamente beben tamén desa visión, non, da tradición, e por iso tamén se involucraron no movimento agrarista, vale? E nutrironse del para as súas posicións e accións políticas. Entón, digo isto do movimento agrarista para dicir que, que era a comunidade consciente de si mesma a que se defendía.
vale, creo que isto é no que quero incidir, o que quero resaltar ou salientar. É a comunidade consciente de si mesma a que se defende cando ve que a súa base material de vida está en perigo, é dicir, o seu modo de vida periga. O que se leva reproducindo durante séculos, de súpeto, está en perigo e de feito acaba por desaparecer. Revólvese e reacciona, como digo, por exemplo, co lume, vale? E logo todas as loitas que houve de recuperación do monte veciñal, feitas sobre todo por mulleres, como Francelina, para incidir tamén nesta cuestión. É dicir, que hoxe teñamos na Galiza aínda o monte veciñal non como un tipo de propiedade singular, colectiva ou comunitaria, recoñecido de xeito legal, e grazas á loita de persoas que viviron durante a ditadura e que se negaron a perder o uso do monte, e que o fixeron, como digo, tamén dende a propia comunidade. Evidentemente tamén houve aí intermediación de organizacións políticas, e sobre todo cara ao final da ditadura, pero eles aproveitáronse desa forza ou desa base comunitaria tradicional. E creo que é algo que temos que salientar, insisto, e resaltar, porque hai unha mala visión do mundo tradicional galego como algo totalmente individualista e que non se corresponde coa realidade, non? O sistema tradicional económico e cultural galego era tremendamente comunitario e solidario, e isto creo que temos que, como digo, salientalo e recuperalo. Ben, bueno, durante a dictadura, evidentemente, todo isto foi atacado por figuras como os caciques. Eu trouxe neste libro, que me gusta moito, é un libriño que escribiu un fillo de migrantes de Covelo. Tradicionalmente as persoas de Covelo emigraron cara a Lisboa, cara a Portugal. Entón, un fillo de emigrantes que se chamaba Xosé Carlos González, ou González, escribiu este libro sobre as súas memorias de cando viña a Covelo de pequeno, non? E é dos poucos libros que hai, non? Os poucos testemunhas que hai sobre ese mundo de... Creo que o computador morreu porque está desenchufado. Bueno, aí non. Perdoade. Bueno, se me rollo moito, decídemo, porque estuve aquí falando, non sei. Vale, vamos a ser media. Ben, entón, digo que este libriño é unha das poucas informacións que temos de como era ese mundo, digo, de xeito escrito. E bueno, está feito por diferentes relatos, e un dos relatos fálanos dun tal Dagoberto que vai a cabalo a ver os seus eucaliptos. Este Dagoberto é un trasunto de Filiberto, que era o cacique de Covelo, da parroquia de Santiago de Covelo, que é onde estaba o centro administrativo e precisamente a correa de transmisión entre o Concello de Covelo e logo a administración do Estado. E fala diso, non? De como ese señor vai a ver os seus eucaliptos a cabalo e percátase de que hai outra xente máis humilde que tamén plantou eucaliptos nunha cabada no monte e que resulta que lle están collendo a auga dun rejo, entón vai ali a dicirlles que tiñen que cortar os eucaliptos, que lle están quitando a auga da levada para regar os seus. Entón, estas persoas, obedientemente, que eran os familiares de Xosé, evidentemente cortan os eucaliptos e non discuten as ordes do cacique Filiberto, vale? O cacique Filiberto que bueno, que como digo, era a correa de transmisión entre o Concello de Covelo e o réxime fascista. Por que vos conto isto? Porque Filiberto, ao final, era un señorito e os señoritos eran os que se encargaban precisamente despois de copiar esa reforestación que se estaba dando nos montes veciñais nas
cavadas particulares ou nas propiedades privadas. É dicir, tamén cambiaron de uso da terra, cambiaron o uso de toso ou de millo ou de outros cereais a forestal. E conto vos isto porque eu tamén lembro de que, cando eu era pequeno, tamén me contaban as persoas que soamente os señoritos tiñan árbores nas cavadas ou nos montes. Todos os demais utilizaban o territorio, utilizaban as terras, para alimentarse e non para facer unha plantación a longo prazo, non? Que solamente as persoas con cartos podían permitirse facer esa inversión. E iso que significa? Pois significa que, pouco a pouco, esa visión do monte, que logo baixou as cavadas, foise impoñendo e foi acabando co sistema agrario tradicional e foi modelando a paisaxe que temos hoxe en día, que é unha paisaxe, como vedes, no rural, predominantemente forestal, e onde os eucaliptos e os piñeiros tapan os restos dese antigo construto cultural que acabou por desaparecer, non? Se nos adentramos en calquera masa arbórea, imos ver que polo medio hai valados, hai camiños, que agora non teñen ningún sentido, pero que pertencía precisamente a ese sistema agrario tradicional e económico, e cultural e comunitario, que agora está totalmente desaparecido e que está tapado por esas plantacións. Ben, pois conto vos todo isto para chegar ao presente e para constatar como, ao final, acabou-se impoñendo este sistema capitalista dende o Estado, utilizando o noso territorio como unha mera colonia con fins extractivos, non? É dicir, isto é unha explicación rápida de por que temos esa masa arbórea tan inflamable nos nosos montes, porque hoxe en día o sistema o agro galego está totalmente en decadencia, cada vez somos menos persoas as que vivimos no rural, este rural en poucos tempos, non? Dende a década dos anos 50 até agora que estamos no ano 2025, é dicir, en 75 anos, desapareceu totalmente e convertirse en algo totalmente novidoso que eu considero que é un arrabaldo da cidade, non? As persoas que habitamos hoxe en día o rural somos totalmente diferentes ás que o habitaban de xeito tradicional. Casi ninguén se dedica á agricultura, polo menos como actividade primaria, non? De sustento. Van quedando menos hortas, e logo o que é a comunidade, e que por isto vos conto todo isto, desapareceu. É dicir, xa non hai un sentimento comunitario, non? As persoas veñen aquí a ocupar o territorio para facerse chalés, lugares de segunda residencia ou de primeira residencia pero illados, non? Baixo unha consideración de que viven na natureza totalmente errónea e equivocada, e que, como digo, non pertencen a esa comunidade agraria tradicional e que, ademais, romperon o vínculo totalmente con ela. E que incluso observamos que non teñen ningún interese por entender ou por saber como as persoas de antano vivían e habitaban o rural, vale? Pertendo todo a unha cultura e unha información preciosa para saber como ocupar ou como poder ocupar de maneira alternativa hoxe o rural, non? Ante os tempos convulsos que van vir, non? E que, bueno, o que estamos a vivir, non? E que están por vir, non? Nos tempos de posible colapso, non? Do capitalismo ou nos tempos de crise ecolóxica nos estamos a vivir. Ben, xa vou rematando, vou incidir dentro do punto de vista filosófico que, polo tanto, nesta historia que vos acabo de contar, danse un choque de dúas cosmovisións. Unha é a cosmovisión racional mecanicista imposta polo Estado e polo capitalismo e polo liberalismo, non? Este é o xeito de pensar e de proceder das administracións que chocou coa cosmovisión comunitaria tradicional.
Vale? E insisto na cuestión da falta ou da pouca mediación político-ideolóxica desta cosmovisión comunitaria tradicional. E insisto nesa cuestión porque creo que temos que darlle unha volta e temos que tamén entender por que, creo que o ano pasado xa o dixen, porque dende posturas anticapitalistas ou críticas co actual estado de cousas tivemos pouco éxito para conectar con este mundo comunitario tradicional e non saber utilizalo precisamente con esas fins de oposición e de confrontación co capitalismo, non? Ben, polo tanto, no mundo que vivimos hoxe acabaron imperando dous paradigmas ou dous modelos filosóficos ou da modernidade que eu sempre insisto neles, que son que é o suxeito autovinculante do liberalismo de John Locke, que entende o individuo como un ser posesivo. Isto é o cerne do capitalismo. Todos podemos acumular, posuir, non? Ter propiedade privada, que o que esa maneira de concibir o individuo que está presente hoxe en día na xuventude cada vez máis, co tema das criptomoedas, ou como eles chaman os criptobros, non? Están totalmente abducidos por esa cuestión posesiva, pensan que o diñeiro é algo máxico que se pode multiplicar de maneira espontánea, sen intermediación do traballo. Entón, esta visión do suxeito autovinculante do liberalismo de John Locke está presente en toda a modernidade e acabou por erradicar a visión comunitaria, e outra é a visión tamén do suxeito autovinculante de outro autor, que é Rousseau, non? Que é o pai do socialismo e do republicanismo, que entende o individuo como un ser autónomo. Estas dúas visións da modernidade acabaron imperando, son hexemónicas hoxe en día, e entenden as persoas e os suxeitos como autovinculantes. E cando digo autovinculantes, o que estou dicindo é que son individuos totalmente desligados da súa contorna e do seu mundo. E aquí, isto o retomo, o volvo a conectar outra vez co que dixo no principio, que é a cuestión de como estamos hoxe en día totalmente individualizados, sen estruturas de apoio, de solidaridade, de organización, e por eso digo que somos suxeitos autovinculantes nese sentido. Estamos totalmente desligados da nosa contorna. Evidentemente, isto é unha ilusión, non? Estamos totalmente somos totalmente dependentes do mundo e dos demais, pero o capitalismo fai un enorme esforzo por tapar iso e por facernos pensar que somos individuos illados e que además que podemos valernos por nós mesmos, dando lugar, pois claro, pois a esa visión do individualismo ou do individuo pois de corte patriarcal, de corte liberal, totalmente egoísta, non? Que é a figura do triunfador, non? Ben, xa para rematar, creo que, polo tanto, deberíamos darlle unha volta á concepción da comunidade hoxe, entender se se pode retomar, se podemos facer algún tipo de comunidade, que significa a comunidade. Sempre houve certo recelo dende o socialismo ou de posturas socialistas cara ás persoas que defendían a tradición e a comunidade. De feito, Castelao aínda hoxe en día é pouco comprendido, porque Castelao, cando fixo a súa proposta política, fixo precisamente fuxindo desas dúas correntes, da liberal e da socialista, que entendía que a historia era unha linealidade de etapas das que non se podía sair ningunha sociedade. E Castelao aposta por conservar a tradición,
non de maneira literal, quer dicir, non para reproducila de maneira infinita, senón para recoller dela o positivo, evidentemente, tamén apostando polo progreso e polo cambio, non? Pero precisamente por iso Castelao é un autor galeguista e nacionalista, non? Porque se apoia na tradición, e cando se apoia na tradición estás apoiando precisamente nese mundo agrario comunitario tradicional galego. É o que el se refire e o que ten en mente sempre que fala de Galiza, e por iso el parte desa aposta de conservar ese mundo e de conservar toda a identidade cultural galega que emana dese mundo, como digo, tradicional agrícola galego. Vale, Ramón Otero Pedrallo tamén parte desa cuestión, e logo outros autores, xa fora de Galiza, pois retomaron estas cuestións, non sei, o propio Gramsci, o Pasolini, no caso de Italia, e Pasolini foi moi criticado, non? Por esta cuestión, por defender as linguas minoritarias e por defender as comunidades tradicionais, porque moitas veces enténdese que isto é sinónimo de reacción, non? De feito, hai unha corrente política contemporánea que é o comunitarismo, que se entende como iso, ¿no? Como un xeito de conservadurismo ou como de reaccionarismo. Pero, ainda así, eu insisto na cuestión de pensar a comunidade dende hoxe, e creo que dende a comunidade é o único xeito de sair do actual estado de cousas e de opoñernos ao capitalismo, precisamente tomando consciencia da importancia das bases materiais da vida, desde o punto de vista materialista. É dicir, se non somos conscientes do moito que dependemos do mundo que nos arrodea e dos demais, nunca poderemos sair da lógica perversa do capital. Con isto remato, e se queredes facemos un debate ou damos paso á seguinte palestra. Como estas xornadas están programadas dende hai un mes, hoxe hai unha importante movilización noutra Lisbana contra a agresión precisamente á terra de Arqui, pois pensamos en facernos unha fotiño como xesto solidario ao non poder estar ali físicamente, que sabemos que máis de unha é unha desexada estar presente. Así que, cando demais non hai unha pregunta ou así, usamos unha fotiña de fora. Bueno, pero hai algunha cuestión, non? Non quere comentar nada. Comentabas o tema, non, de como foi desaparecendo esa comunidade. Claro, entonces un pouco confronta, un pouco de confrontación, no sentido de que sí que é certo, non? A gran utilidade que teña esa comunidade, pero realmente de ver xa non estaríamos falando de manter, sería máis ben recuperar ou reconstruir, prácticamente desde cero, en moitos casos. Como que hai un pouco de contradicción, non? Como, canto menos que non é algo, digamos, unha salida obvia, non como podía ser un mellor pai inventando que se unha aposta, digamos, inmediata de estas comunidades que hai que manter, así que darles sustento. O que quería dicir era que había que repensar a comunidade agora, hoxe, e tendo en conta a comunidade que foi. Evidentemente creo que é imposible recuperala. Todo iso desapareceu, a transmisión cultural perdeuse ou estáse a perder, non? Como utilizar as terras, que cultivar, cando, como, non? Que especies, que variedades. Bueno, iso todo está case perdido, non? A non ser que estea recollido en
investigacións académicas de universidades e de outro tipo. Eu o que quise facer era salientar a súa importancia, revalorizar a comunidade que moitas veces foi desprezada e foi mal entendida. O que sí que podemos, co ánimo de que nos sirva de exemplo de como repensar o presente ou como poder ter instrumentos de loita ou ferramentas de loita para o presente dende un punto de vista crítico co capitalismo. Fora o de xeito paralelo aos instrumentos teóricos que de xeito recorrente foron utilizados polos movementos populares, o anarquismo, o socialismo, o marxismo, que creo que pouco repararon na cuestión da comunidade galega, a non ser solamente no sentido identitario, a lingua, os símbolos, pero non no que significaba a organización e porque esas persoas foron de estar durante 5 séculos deste xeito organizadas a amarse do Estado, que creo que isto é o que temos que salientar. É dicir, foron quen de pervivir durante ese período de 5 séculos sen ningún tipo de administración estatal. Bueno, evidentemente había, pero era residual, no seu día a día. Interviña, guiada polos seus intereses alleos á comunidade, pero os que no día a día se gobernaban eran eles, e isto é o que creo que temos que salientar, xa existiu ese horizonte que Marx e Bakunin no século XIX falaron de comunismo, xa existiu previamente no antigo réxime, de algún xeito, non de xeito utópico, sino de verdade. E creo que isto é o que deberíamos darlle unha volta para salientar que o mellor o comunismo xa existiu. Non é algo utópico, sino que é algo que sí que estivo presente na Terra, na Galiza e en todas as sociedades dende o Paleolítico e durante o Paleolítico. E que o propio Marx, nos seus últimos tempos, na súa última época, xeica tamén reparou, na importancia das comunidades tradicionais para dar ese salto á sociedade comunista, sen necesidade de facer algún tipo de industrialización ou incluso de revolución proletaria, como logo sucedeu na URSS, porque de algún xeito apoiáronse nesas comunidades locais que xa existían tradicionais, vale? E evidentemente tamén con todas as correccións que se lle poda facer, como calquera tipo de comunidade tradicional que ten as súas cousas boas e as súas cousas malas, como o patriarcado e outras estructuras de dominación que hoxe en día non toleraríamos, pero bueno, creo que eso é o que pretendía transmitir hoxe. A mellor hai unha terceira vía máis alá da vía liberal ou capitalista, da vía socialista, e é unha vía que xa existiu e que o mellor non estaría de máis reparar outra vez nela e tela en conta para intentar facer unha transición a outro mundo posible diferente do que estamos. Mais preguntas ou cuestións? Eu quería contaros unha experiencia que temos ali na Mariña, unha experiencia particular. Agora mesmo somos unha dúcia de familias. Empezou por sendo 6. Cada mes juntámonos e admitimos a unha nova na comunidade. Efectivamente, recuperar un pouco esa filosofía do apoio mutuo, de cando hai que facer un traballo nunha casa, juntarnos todos, como facían antes os lugares, ou cando empezamos a facer cultivos colectivos, o ano pasado botamos trigo, xa estamos botando patatas tamén, este ano botamos as cebollas, fixemos malla,
despois facemos eso, hai que facer un peche nunha casa, pois chegamos todos. O que quero dicir é que existe esa posibilidade de recuperar e cada vez que nos juntamos é unha festa, sabe? Unha sensación, pois, o traballo comunitario, que ademais de ser unha máquina brutal, cando dices 20 persoas traballando na tua casa, sabe, como cando hai unha mudanza que dis, non dou feito a decir a xente que como podo todo unha máquina, non hai demasiadas máis, demasiada velocidade de traballo, non é unha máquina bárbara que pasa por allí e deixa todo amañado, é realmente unha experiencia moi recomendable. Entón, eu tampouco pensaba que eso pudiera existir hai 3 anos, levamos 2 anos funcionando, e a verdade é que é unha experiencia magnífica, non? E seguimos progresando e medrando, segue habendo xente. Non é unha cousa que todo o mundo, como decimos, agora impera o individualismo, impera unha visión consumista, non impera estas cousas, pero sempre hai ao noso redor xente que sí que conecta con estas cousas. E se vamos seleccionando esa xente, para mí é moi importante que en cada concello, en cada comarca, haya 2 ou 3 núcleos deste tipo, por lo que decías antes, ¿no? de chega ese colapso do sistema, que se vexa que hai unha alternativa de organización, unha forma de funcionar, digamos, desde a sobriedade, ¿no? Desde o traballo e a felicidade, ¿no? O sea, que non precisamos eso que nos venden de traballar 40 horas para ir o sábado por la tarde ao centro comercial, non é un estilo de vida, ¿no? O do hámster non é o estilo de vida que máis nos va a satisfacer, ¿no? Entón, existen esas posibilidades, a cousa é irse juntando, poñer eses proxectos encima da mesa, por empezar con un grupo de 3-4 persoas, enseguida se vai comentando, sempre hai algo máis que irá chegando, ¿no? Entón, os recomendo que exploredes cada un na súa contorna este tipo de experiencia, porque realmente é moi satisfactorio, ¿no? Quero dicir, agora mesmo a miña vida, o traballo que está aí, ¿no? Pero a miña vida agora está moito máis centrada nestes fines de semana de xuntanza que como estaba antes, ¿no? Que era unha vida de traballar, ver a tele ou YouTube, ¿no? Agora é unha cousa que é moi diferente. Fácil está ao noso redor. Aparte, agora mesmo hai cada vez máis sensibilidade e que se debe estar caendo nesta cuestión. Máis cuestións. Sí, pero iso é importante, o sea, cando a diferencia que pediu os carabineiros xustamente ao verano. Así que xúntase a pensar a ciudad sempre eso ten moita tradición dos carabineiros. Así que xúntase de semana vas a comprar na casa de un ou de outro. Eso pode dicir, o sea, é moi importante. Bueno, non sei se non tedes máis cuestións, senón como... vale. Dúas cousas que comentar. Xa estou de moito do que dixete, estou moi de acordo. Para apuntar unha cousa, comentabas agora dunha terceira vía, non? Eu creo que eu tempo pensando nesto que sí que existe e que o nacionalismo algo un pouco ten preparado nela, en xeral, os movimentos populares europeos un pouco ten preparado nelas, que son os movimentos indígenas. Os movimentos indígenas son movimentos de defensa, digamos, movimentos populares de defensa de unha forma de vida propia, non? De construcción dunha utopía, se se quere, pero en termos de pasado, de tradición, en termos de futura, non? Para algún tipo mellor, bueno, non sei, como eu supoño que temos un pouco de racismo ou de eurocentrismo metido e é máis seguir a un filósofo alemán ou un teórico da Sorbona que a movimentos populares de xente que vai en taparados, que se imaginamos así, realmente non son así, non? Entón, que temos reparado pouco como referencia cara a esos movimentos, pero que hoxe en día, bueno, nas últimas décadas, desde
anos 90 do século pasado, son posiblemente os movimentos que máis, bueno, que máis forza popular teñen concentrado contra os Estados, non? E non falo só da América Latina, que tamén, pero se falamos, se entendemos como movimentos indígenas, como todas aquelas loitas de comunidades tradicionais por manter a súa forma de vida, pois en todo o mundo hai referencias moi interesantes, e algunhas incluso teorizadas, claro, que son interesantes. E despois outra cousa, así por explicar un pouco, bueno, hai unha cousa que non estou completamente de acordo ou que querería matizar, e é que ti dicías, claro, a importancia da comunidade, a cultura deste tempo fainos pensar que somos individuos autosuficientes, que non dependemos da comunidade, e a realidade é que sí que dependemos. Eu creo que por desgracia non. É dicir, que o problema é que cada vez dependemos menos da comunidade. É dicir, que os estados van ganhando forza cando fan que dependamos pouco da familia e da comunidade e, por tanto, o que é certo é que como individuos non somos autosuficientes, pero entón o que fai é que dependamos cada vez máis do Estado. É dicir, que o que hai un proceso de sustitución da nosa dependencia da comunidade por dependencia do Estado. Mírase moi ben, no caso de que vivimos no rural, temos que estar no caso do cuidado dos vellos, non? É dicir, como xa non hai familias extensas, como xa non hai comunidades que atendan aos vellos, é necesario que haxa servicios estatais que cubran esa atención aos vellos. E isto é polémico, porque a dependencia da comunidade pois genera moitas cousas positivas, pero tamén difícil, e a nós estamos transformados nesta mentalidade, cada vez nos costa máis esses compromisos de ter que atender, de ter que cuidar os vellos, de ter que atender os vecinos, de ter que facer, non? Pero o feito, aí para reflexionar, creo que o importante é que cada vez que facemos que, digamos, cada vez que o Estado implementa sistemas para facernos máis independentes da comunidade e máis dependentes deles, está limando, está erosionando eses vínculos que fan posible a comunidade. Porque é difícil que hai comunidades baseadas só na vontade de quero. Ten que haber unha certa relación de necesidade, de dependencia, de interdependencia. E iso habría que romper agora esas relacións de dependencia co Estado e volver a depender das comunidades. Vale, na primeira cosa que dixeche sí que é certo, non? Que os movimentos indígenas deronos unha lección e están a darnos unha lección, non? Dende o propio movimento zapatista, non? Parte diso, non? De reconectar, non? As loitas indígenas co movimento emancipatorio que se veu dando dende o século XIX, non? En diferentes lugares do mundo, ou as loitas anticoloniais. Eu coido que os indígenas daqui eran os nosos avós, ou éramos nós, non? Pasa que acabou imperando ese racismo colonial, non? En español, claro, que nos amosaron a esas persoas como algo a erradicar e a eliminar, non? É dicir, pola súa lingua, polo seu sotaque, polo seu xeito de vivir, de vestir, eran eles. Somos os netos, os fillos dos indígenas daqui, e creo que iso temos que retomalo, non? Por iso para min é importante religarnos con esa tradición, non? E con esa comunidade que xa desapareceu, pero que da que temos información. E no segundo caso, o mellor, sí que me expresei mal, Seica, quero dicir, o que quería dicir era que é unha ilusión que somos individuos illados. É dicir, non, é imposible. Nos necesitamos ou dependemos dunha infraestructura de relacións. Da igual que esa infraestructura de relacións esa económica capitalista ou esa estatal administrativa, ou ambas, ou conectadas ou sinérxicas, da igual. Pero nós estamos inseridos nesa rede. O que sucede é que hai unha ideoloxía emanada dende o neoliberalismo que nos di que non, que iso non existe, non? Que cada un vai por conta propia e que se basta por si só. Pero sí que existe esa rede, se non pereceríamos todos e todas. E esa rede está composta polos inmigrantes que agora cuidan os vellos,
ou polas mulleres que cuidan das crianzas. Están aí. O que sucede é que non son visibles. Pero, e iso é o que eu chamaba comunidade, porque ao final é comunidade. De outro xeito, solapada, non verbalizada, non visible, pero é comunidade, é unha infraestructura sen a que non podemos vivir. E creo que aí está a trampa, non, do capitalismo de hoxe en día, en tapar precisamente esa realidade. É que está. E que, é dicir, a roupa que vestimos virá de Asia, pero temos que vestir roupa, non? Aí está a necesidade. Os alimentos, é dicir... Claro, pero hai unha diferencia, e é que nas comunidades, entendo das que falamos, nas comunidades tradicionais, todas esas relacións de interdependencia non estaban mediadas necesariamente ou non maioritariamente nin polo Estado nin polo diñeiro, non? Funcionaba unha sorte de economía moral, ao mellor, non? Que eu axudo a ti, tu axudasme a min, fai parte da miña... E hoxe, cada vez máis, todas esas relacións de interdependencia están mediadas polo Estado, que é quen as organiza e quen tal, ou ben, senón, polo mercado, non? Sustituirse unha forma de economía por outra, ou unha forma de interdependencia por outra. Sí, pero insisto en que temos que salientar que esa interdependencia segue a existir, mediada polo Estado e mediada polo mercado, pero existe. É dicir, que o que quero dicir é que esa visión no individuo isolacionista, illado, non se sustenta, é irreal. Todos necesitamos de todos e de todas. Entón, creo que é niso onde temos que incidir, que creo que aí onde temos que meter o dedo e onde empezar a escarbar para poñelo de manifesto e para decatármonos que precisamente a partir das necesidades de relacións é como temos que construir un mundo diferente ou intentar erosionar o mundo no que vivimos hoxe en día. Porque se seguimos coa teima de que o Estado é o intermediario, non? Como moitas veces facemos, a veces porque non nos queda máis remedio e é o único que temos para salvarnos, non? Como no caso da sanidade pública ou no caso da educación pública, vale, preferimos iso a privada, non? Entón, pero ao mellor gastamos moito esforzo en seguir apostando por esa mediación do Estado e non tanto por crear organizacións ou sistemas de relacións novos, que se seguimos escarbando, ao mellor vemos que esas estruturas do Estado que en teoría son público-administrativas, como por exemplo un centro de ensino ou un hospital, ao final están ocupadas por persoas, non? Que de algún xeito autoorganízanse. É dicir, aí non están altos cargos guiando o que facer diario, non? Deses lugares. É dicir, que creo que reparamos pouco e confiamos pouco na nosa capacidade de autoorganización, que é algo que creo que é inherente o ser humano como ser social, non? É algo que sabemos facer perfectamente, non? Organizármonos e poñer en marcha sistemas organizativos. Un instituto de ensinanza, un hospital, como funciona? Porque está ali o conselleiro, porque está o presidente do goberno galego de maneira presencial dicindo que hai que facer ou que non. Non, ao final son persoas que con maior ou menor fortuna van levando a cabo as diferentes tarefas. Quero dicir que eso é o que temos que salientar e resaltar. E insisto, para iso temos que quitarlle a desvelalo, non? É dicir, e tomar de modelo pois esas sociedades tradicionais, comunitarias, que evidentemente parten dunha necesidade material, non? Sen esa necesidade material non hai organización posible, non? Con futuro. Non sei se me expliquei agora. Bueno, se vos parece, como empezamos algo tarde, pois facemos un momento, un descanso e despois comezamos coa seguinte mesa redonda. Gracias.